Era unha vez o home. O século de Pericles. O nacemento de Europa. O berce desta civilización nova flotou moito tempo no curso tumultuoso das fértiles correntes. Ancorada nas costas azuis dunha illa, Creta, unha colmea próspera, superando a súa propia época. A miña última invención, a mariola. Mirade para min. Agora ti. Agora ti. A ver se tedes máis cuidado cos peóns. Es moi fermosa, de verdade, que elegancia. Grazas. Ei, mirade! E pensar, señor Macadam, que tiveron que pasar máis de 3000 anos antes de que se estendese o mesmo sistema que se utilizaba aquí. Escoitádeme, vouvos contar o que lle pasou a un devanceiro meu hai anos en Mohenjo Daro. Ensinanza! Hai que mirar onde se poñen os pés. Soltamos isto? Sí. Déixame. Vale. Isto non é nada. A ver se polo menos lle vale de lección. Grazas, mestre. De nada, deica logo. Adeus. A próxima vez a ter máis cuidado. Sí. Hola. Pódense ver estas maravillas? Por suposto que sí. Miras. Preciosas, moi bonita a olería. Ocórreseme unha idea. Ai, sí. Por que non probas a facelo coas dúas mans? Sería moito máis rápido. E como vou facer para mover o turno se teño as dúas mans ocupadas? Pois co pé, así. Demóstrallo, Pedriño. O que é o progreso? Acabou a artesanía, empezou a era da produción industrial. Oh, espléndido. Auga corrente, comodidades, dentro de 3000 anos en Versalles Luís XIV aínda non tería nada parecido. Non hai deuses ávidos de sangue, nin exército poderoso, nin guerras. Daquela, só a alegría, a prosperidade, o placer. Será iso posible? Non, era demasiado fermoso para que durase. Os arqueiros de Micenas viñeron invadir Creta. Esta Creta que lles aprendeu a arte de vivir, a súa civilización. Creta, Grecia, Esparta, Micenas, Atenas.
500 anos antes da nosa era, unha democracia nova goberna Atenas. En Persépolis, capital do inmenso imperio persa, moi preto, o gran rei Darío I fai construir palacios suntuosos. Nalgúnha parte do Oriente viven Buda e Confucio. Pero vamos volver a Grecia. No ano 450 antes da nosa era, Sócrates tiña 20 anos, Pericles 45. E xa naquela época Pericles dixo: O Estado democrático débese aplicar a servir á maioría e procurarlles a todos a igualdade diante da lei. Debe protexerse contra o egoísmo e protexer o individuo contra a arbitrariedade do Estado. Ben falado. Saúdos. Salchichas quentes! Salchichas quentes! Veña, señoras e señores, achéguense. Aquí teñen as mellores salchichas de porco. Próbenas. Salchichas quentes! Benvidos ao teatro, meus amigos. Dentro dun intre ides ver a miña última obra, Antígona. Como todos poderedes comprobar, incluín por primeira vez A ver lo que din as estrelas. Esta é a osa maior, a osa menor coa polar. A ver... Ui, que duro. A ver lo que teño por aquí. Isto non, isto tampouco, isto sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12... Sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... un momento, iso está mal, non? Ah, sí, aínda non se inventou a numeración árabe, claro. Non, pensa un pouco, segue estando mal, reflexiona, home. Ah, a romana tampouco. Iso é, bravo, agora si está ben. A ver se podemos sentar preto dela. A ver, por que non sentas? A miña querida Ismene, miña irmá, quere compartir a miña sorte e todos os males que nos veñen de Edipo. Pensas que Zeus nos liberará deles? O máis fermoso dos mozos que alumaron as 7 portas de Tebas, resplandor do día áureo que a fin loce sobre a fonte de Dirceas. E que nos conduciu ata a nosa terra foi Polinices o rebelde. Un inimigo morto segue sendo un inimigo. Sí, sempre é un inimigo. Eu estou feita para compartir o amor, non o odio. Baixa logo, e se tanto precisas amar, amos mortos. Vivindo eu, non será nunca unha muller quen faga a lei. Veña daqui! Veña! O destino castiga os vaidosos, failles pagar cara a súa xactancia e apréndelles demasiado tarde a cordura. Moi ben! Bravo! A gloria reclámate. Moi ben! Coñecín unha moza. Gustaríame saber se os deuses consenten que a tome por esposa. Sígueme, consultaremos yo a Pitonisa. Sí, meu fillo, os deuses sonche favorables. Afrodita, deusa do amor, era esposa de Zeus e Palas Atenea, a súa filla. Oi!
Volve ao teu sitio, aquí non tes nada que facer, entendiches? Que os visitantes sexan todos benvidos. Gloria a Deus. Coñecín a túa filla no teatro e desexo tomala por esposa. Ti consultáchelo ao oráculo. Ai! Era un pouco frágil este tallo. E que? O oráculo é favorable. Moi ben, selarémolo a acordo. Meu fillo. Pai! Vaime anunciar o teu amo, apura, imbécil! Señor, desexo tomar a túa filla por esposa. Sinto. Demasiado tarde. E pronto un ramo de oliveira anunciaba o acontecemento feliz. E agora ides votar escribindo nas vosas táboas o nome de quen escollestes. Despois faremos reconto dos votos. Aceptade a proposta. Sí! Por maioría. A ver, canto ofrecedes por este fermoso atleta? He sengado esta pobre orfiña de regalo. Sí, compro! ¡Verdura fresca! ¡Verdura fresca! É aquí. Non pode ser. Esta é a que máis me gusta. 449 anos antes da nosa era, asinas a paz entre Atenas e Persia. Reconstrúese a Acrópole. O templo, se me queres facer caso. Agarda, imagino moi grande. Así. Clásico, con columnas altas e un frontis. Mira, algo parecido a isto. Un momento, teño unha sorpresa para ti. Oh. Mira, non temas. Concédeme a túa confianza. Abaixo, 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 xa! Asínase a paz con Esparta no ano 446 antes da nosa era. E a vida segue, co seu cortexo de farsas. De farsas divertidas e de franca alegría. Bebede todo! Calma. Pon isto. Apura. E queda caladiña. Volvo de contado. Supoño que volverá. Seguro. Vaya. Ben polas bodas espartanas. Veña, leva-o daqui.
E máis tarde... Ben, pola educación espartana. Vamos volver a Atenas. Que é isto? Que pasa agora? Ai, mamaíña, que catástrofe! Ai! O traballo continúase unha vez máis. Esta estatua quedou un pouco pequena. Ai, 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 ai. Con este relevo se ha de simular. Todo cheo de pallas. Mentres tanto, en Esparta... Temos fame e danos máis de comer, xa está ben. Pero onde credes que estades? ¡Ahora de aquí! A ver, que son esas caras? Ben, pola educación espartana. Na Acrópole as obras case remataron. A escola de música e de letras onde se formarán os homes brillantes de mañá. Xa rematei o meu discurso. Pedriño! Ven comigo. Vamos subir á Acrópole. Ai! Hola. Vide, amigos, vou vos amosar a miña obra. A estatua da Atenea, o Partenón, non estou contento de todo, pero, en fin, vaya, aí chega Sócrates. Saúde. Saúde. A ver, pequeno, dime, que sabes ti? Nada, pois sábelo todo. Se sabes que non sabes nada, créeme, posúe a base da sabedoría. Ven comigo, Sócrates. Hai unha cousa que quería consultarte. Trátase de... Saúde. Ven, acompáñanos. Non, non, por esta vez ida adestrarse en min. Acabo de lembrar que teño que facer algo. Oi! O Estado de Atenas é grande como o Ducado de Luxemburgo. Os seus cidadáns activos suman xa 40.000. No entanto, o noso amigo o ateniense non é perfecto, nin moito menos. Aristócrata, dominador, atopa normal a escravitude. Pero aí está Hipócrates, pai da medicina, Heródoto e Tucídides, os primeiros historiadores, co fin de que o tempo non borre as accións dos homes. Eurípides, autor de Medea, Andrómaca, as Troianas, Orestes e tantas outras obras. Sófocles, Antígona, Áyax, Electra, Edipo Rei e moitas máis. Protágoras, o home é a medida de todas as cousas. Por elas cousas son ou non son, dicía. Anaxágoras, a intelixencia é o principio que rexe o mundo, afirmaba. Sócrates, coñécete a ti mesmo e a filosofía descenderá do ceo sobre a terra. Fidias, oh, Fidias.
Fidias, o director de orquestra de todas estas maravillas. Pericles, o director de orquestra de todos estes homes. Cantos anos, cantos séculos serían precisos para volver a reunir semellante constelación? Abondarían 2000 anos. Honor a Zeus. Como cada 4 anos, dende os 776 antes da nosa era, íanse celebrar os Xogos Olímpicos, os 87 Xogos Olímpicos. Pero estes xogos que reunían amigablemente os diversos povos de Grecia ían deixar pronto o seu lugar a outros encontros menos pacíficos. 431. A riqueza e o poderío de Atenas espertou o temor e a envexa. Outra vez a guerra con Esparta. Sobre todo, prometedeme que ides ser prudentes. Ata a volta. Atenienses contra espartanos. ...429... Pericles morría vítima da peste. Grecia íase desangrar en guerras fratricidas estúpidas e sen fin. Pero aínda queda zume no país. Demócrito intuía o átomo, Hipócrates, pai da medicina, Aristófanes da comedia, Alcibíades perfeccionou o xogo dobre, e Sócrates, impío recoñecido e corruptor da xuventude, era condenado a morte. Verdadeiramente absurdos estes atenienses. Sócrates, o espírito universal condenado a morte, e os outros, case todos os homes relevantes do século, condenados ao ostracismo, ao exilio. Arístides o xusto e Milcíades, vendedores do maratón. Temístocles, vencedor de Salamina. Cimón, almirante da Liga de Delos. Alcibíades o perverso. Tucídides, o historiador e xeneral. Os atenienses sentían aversión polo home providencial, por Anaxágoras, e Protágoras, o home en medida de todo, e Eurípides, o dramaturgo sen igual, e Fidias que dera vida á pedra, e Pericles, e Sócrates, despois Platón, despois Aristóteles, e cando Filipo de Macedonia no ano 338 uniu toda Grecia baixo a súa tutela, foi Aristóteles quen se encargou da educación do seu fillo, Alexandre. O home máis intelixente da súa época formaría o máis grande conquistador. Con Alexandro Grande, o espírito grego desfíxose no seu imperio inmenso e xa nunca se recuperou. Só estaba feito á medida do home, e o pensamento filosófico, científico e artístico aletargaríase 2000 anos. Tras eles, Bela dorminte do bosque, espertaría no punto no que quedara.